Doa, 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 era costureira, o avó traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, o avó era poeta, o avó cuidaba da besta, doa, doa, e doa, doa, a tía Mari se quedaba na casa, cuidaba de todos, iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. Quen pode vivir sen amor é un bruto ou un deus, pero humano non. Ter a posibilidade de amar e ser amado é quizáis a experiencia máis importante da vida. O amor nunca foi o camiño de rosas daquelas postais románticas, pero así é todo, cantas veces é capaz de superar e vencer os enredos da vida, o tecido pecho dos intereses ou a dor da traizón. Este asunto é un misterio, porque no doa a doa do amor nunca sabe se é mellor o cálculo prudente, o impulso apaixonado ou o azar. Ingredientes todos eles diso que chamamos amor e que lles dá ás nosas vidas sentido ou desatino, porque se ten, porque se busca ou porque se perde. Ois, teste que casar con fulano porque aquel tenche 10 fanegas ou 5 a cada man. E ademais tenche non sei cantas vacas. E colleche non sei cantas fanegas de maíz. E tenche 2 sorros, non? Era cultural. Era así. As familias entendías entre elas e buscaban o mellor para cada unha para os seus fillos. En algúns casos, indudablemente, que foi imposto, e sobre todo quen levaba sempre a este perder era a muller. Facían os pais. Dicían, mira, vai-te ali e cásate con fulaniña, que che moi boa. E vai-te ali. E iban. E salían ben. O meu rapaz a máis a túa rapaza e para aquí ven a outra. Facían así e chegaban a ser matrimonios bons. Eu conocen algún que estaban por casarse, pero interveu a familia, ese novio botarono fora e casaron con outro que non quería, que a muller non quería. Habíos por poder, 3 veciñas miñas casaron por poder e marcharon para Buenos Aires sin conocer ao marido. Tiña un novio que el quería e ela quería a él. E despois viu un tío, un hermano do pai, do Brasil. E amañaron o casamento, ela dice que non quería casarse nin a tiro, pero casouse co el. E ele tiña moza, mira, porque fulana é un bom moza para ti, porque é moi traballadora, isto, outro. E como eu estaba tanto ropa na cabeza, e un día dixolle, mira, miña nai, eu casome con fulana, pero o día que lle tiña que dar 4 hostias, en vez de lles dar ela, doullos a usted. Dixo, mira, cásate con quen queires. Había os novios e máis había os que casamenteiros. O sea, que as nais xuntaban, non sei, tal, e había casábanos por intereses, por xuntar herencias, e por esas cousas. Aunque depois tuveran os trastes, pero como antes aguantabas e non sabía nada. Non o creerá, tiña 16 anos, eu tiña 17 cando empezamos a namorarnos. Ela 16 ou 17. Aos 23 anos casei. Ela tiña 21. Hasta hoxe. A maioría que eu conozco, eu creo que eran casamentos de enamoramento de verdade. Claro, é igual, para que vou dicir que non. Ela a mí non sei se me quererá, pero eu era caro. Doa, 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 era costureira, o avó traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa. A muller, que daquela era nai solteira, estaba condenada a estar sola, a privarse de ir a festas, e casi quedaba sin poder darlle os buenos días a ninguén. As mulleres que quedaban en estado, como quedasen en estado, xa non casaba ningún. Era moi rara a que casaba. Había homes que iban expresamente con esa idea de embarazala e despois deixala. Non iban para outra maneira. Non é que non importaba realmente. Según as familias, unhas reaccionaban dunha maneira e outras doutras. Unhas acollíana
moi ben, outros botaban fora da casa, non querían saber dela, co cual tiña que marchar para Barcelona ou para outro sitio, dicíase daquela, servir un amo para poder sacar a criatura adiante no momento que nacera. Se le colgamos a Benito que lo daba toda a vida. É unha cosa espantosa. Eu teño unha veciña aí que quedou embarazada 2 veces do mesmo home. Eu ese home, como Rocino, despois que vin de Argentina, moitos anos, 60 anos, 50 anos despois, estuve falando con él, e él contou unha hazaña todavía que había embarazado, despois que sose con él, pero contou unha hazaña que había embarazado. Todo como unha hazaña, non como unha cousa de amor. O sea, había moitas barbaridades. En ese sentido, había moitas barbaridades. Una mujer no se concebía que se casase con viudo. Y la esperaban en el sitio del trabajo a tal hora. Pongamos por caso que el horario del trabajo es a las 7. A las 7 sale a trabajar y se concentra la gente delante de la iglesia de Conjo. 100 personas, 200 o 300 personas, Y que todas con un caldero. E esas mulleres quedarían feridas toda a vida. E ese fillo, pois, era un fillo sin pai tamén. Salía la persona esa, que trabajaba concretamente en el sanatorio de Conjo, y la seguían y detrás, blum, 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 y otros le tiraban piedras, y otros se acercaban y daban una patada, y la tiraban al suelo, y no la dejaban levantar. Un martirio espantoso. Hai homes que non sirven para homes. Por despois deixar a súa sangre tirada tampouco non é xeito. Doa, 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 era costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa. Normalmente nas casas había un que casábase na casa para seguir constituindo a familia, levando a familia para arriba. E o que non encontraba por onde ir, aquel iba quedando aí na casa solteirón. Entonces era unha persona de traballo, era unha ferramenta de traballo, iban aí estando na casa e a maior parte deles morrían aí na casa e deixabanlle o que tiñan aos sobrinhos que despois continuaban na casa. Pero quedaban solteiros, non tiñan ganas de casar. E tamén o vexo ben, se non tes ganas de casar, por que has de casar? Quedarían solteiros por, que sei, falta de comunicación, era demasiado introvertido. Pero la solterona muchas veces se quedaba porque no tenía con quién casarse. Y entonces, claro, tenía aquella cosa que le decían, anda, que eres más rara, por eso te has quedado soltera. E moitos quedaban solteiros por interés. Porque non querían compartir o que tiñan cos demais. Porque esas cousas existían. As solterenas levan mellor vida que os solteiróns. Porque a muller válese para todo, pero o home non creo que se vala. Había madriñas de guerra, como eles eran podiantes, pois tiñan un afillado e de mandarlle algo, un paquetiño ou tal, ou estas cousas. Pero entre nós, que éramos, non tiñamos madriña de guerra, bueno, pois escribíalle unha carta a un chico, pois estas cousas que iban e viñan sempre un entretenimento. Miñas irmás, que xa eran mozas, porque había moita diferencia de idade delas a min, foron madriñas de guerra. Lembrome de que faíanlle calcetís e mandábanllos á guerra, faíanlle bufandas. Yo tuve muchos ahijados de guerra, muchos. Y me decían algunas amigas, mujer, mándame uno, dile al tuyo que me mande uno. Unha miña irmá, un afillado de guerra que tuvera, que era en Tetuán, mandáralle un semanario de plata que ainda conservamos, moi bonito, en agradecemento por as cousas que ela lle mandaba. Escribíalle moitas cartas moi bonitas. As miñas irmás sí que foron madriñas de guerra. Doa, doa, aldea Mara xa quedaba na casa, cuidaba de todos, iba as patacas, doa, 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 doa. A
culpa é deles de que queren sacralizarse tanto que pensan que eso non é admisible. Bueno, pois había, eu que sei, fillo de cura. Claro, porque los curas antes decían que era una criada y era la querida. Y en mi pueblo ha habido uno, que él fue el que me bautizó a mí, ¿eh? Y tenía hijos y todo, y decía que era su hermana. Eran sobriñas, pero tiña tantas sobriñas porque cambiaba de sobriña casi cada 2 anos ou 3 cambiaba de sobriña. Tiña tantas sobriñas de cura que, non sei, digo eu. Ainda había aquel cura que fui obispo a casa dun cura. Entonces tiña ali unha moza moi xeitosiña. E o obispo mirou así moito para ela e díxolle: "Está bien esta, eh?" E díxolle o cura: "Es mi sobrina." "Ah, sí, sí. Ya fue mi sobrina antes que de usted, eh?" Eu conocí un cura ali nunha parroquia cerca de Villalba que chegou a ter 7 fillos. É que había moito fillo de cura. Eu tuve un compañero de escola, que era un compañero de escola que era fillo de cura de Bealo. Contábanos o conto, xolas, es que ter cuidado, que anda por aí o jabalí. O jabalí era un cura. Era un cura. E dixía ela que ela estaba no medio do millo. Andaba a rejar, non sei que, lle viu o jabalí, ela corre, o jabalí atrás dela, e chamaba: espera, espera. O outro rejachaba, estaba no sala. O outro rejachaba as saias, as sotanas, e coña por antro millo, que viña o jabalí.